Dous proxectos científicos da Universidade de Santiago para combater a obesidade acaban de ser premiados pola Unión Europea. Os investigadores esperan que o seu traballo permita desenvolver novos fármacos para combater un problema de saúde que, segundo din, se converterá en pandemia nos próximos anos. A predición dos expertos é que nos próximos 20 anos morrerá máis xente como consecuencia da obesidade que debido á fame. O grupo de investigación do Rubén Nogueiras busca novas vías para abordar o problema. A clave podería estar na manipulación dun xen nalgúnas zonas do cerebro. Cuando manipulamos este gen podemos alterar la ingesta y el peso de animales de experimentación. Sabemos que esto ocurre, pero todavía no sabemos cómo está ocurriendo y dónde está ocurriendo. O seu proxecto foi distinguido coa bolsa de investigación científica máis prestixiosa da Unión Europea, unha distinción compartida por outro equipo de Santiago que busca novos fármacos para combater a obesidade. Este proyecto pretende ahondar en el conocimiento de los mecanismos moleculares que median la aparición de la obesidad e identificar dianas terapéuticas que puedan ser usadas para generar fármacos que combatan esta pandemia. Estes estudos sobre a obesidade foron seleccionados polo Consello Europeo de Investigacións entre máis de 8.000 proxectos de toda Europa.